A gran marca de país, dunha maneira de facer as cousas, dun esforzo colectivo. Así definiu o presidente da Xunta Galicia Calidade. Un selo de excelencia, ese garante de calidade que naceu hai xa 30 anos e que agora se relanza, se reinventa indo máis alá dunha etiqueta de excelencia gastronómica coa vista posta xa no próximo 2027 ano Xacobeo. Está con nos este plató. Bos días, Ana Méndez, directora xerente de Galicia Calidade. Que tal, Ana? Moi bos días. Bos días. Grazas por estar unha vez máis con nós. Nun momento, ademais, eu creo que é importante como de inflexión, ¿no? Porque sí que é certo que todos seguimos asociando parte moi importante esa gastronomía, os produtos galegos e o turismo tamén gastronómico que ven aquí, por suposto, pero este Galicia Calidade agora vai máis alá, con sectores moi diversos, esas 149 empresas, se non me deixo ninguna, que pasan ou chegan mesmo case ata, sen case, ata o espacio, porque hai un satélite Galicia Calidade que creo que quizáis hai 30 anos nunca se pensou que poder chegar talí, non? Non, aparte que, bueno, todos temos no noso imaginario colectivo sempre que Galicia Calidade si foi, sigue sendo, por suposto, un selo de certificación eminentemente de produtos agroalimentarios, pero que é o único selo, a única certificación multisectorial que hai no noso país, que temos en Galicia e tamén en España. Eu xuraríame a decir que en todo o mundo. Esa multisectorialidade é o que nos fai pois a apertura de novos sectores, como ti dicías. Certamente, dicía unha introducción, hai pouco tempo o presidente da Xunta así que falaba desa marca de país, non? Desa excelencia como país, esa forma de facer as cousas que un pouco que busca tamén englobar todo este selo Galicia Calidade. Por suposto que sí, no agroalimentario, pero tamén pois no aeroespacial, nos establecementos turísticos, en moitísimas cousas que nin nos imaginamos que poden estar dentro deste selo Galicia Calidade. Sí, de feito, pois, sí, o primeiro sector, como che dicías, agroalimentario, pero logo despois o segundo en importancia, tanto en número de empresas como de servicios, é o sector turístico. De feito, seguimos ampliando e, ademais, estamos facendo un esforzo moi importante para que esa certificación sexa moi específica dese sector turístico, tanto hotéis, restaurantes, casas de turismo rural, pero tamén hai industria, hai xollería, ese novo sector que acabamos de abrir, aeroespacial, con ese satélite que xa está no espacio Galicia Calidade, viveiros, etcétera, etcétera. Porque sí que certamente, falando desa certificación turística, dese garante, ese selo de calidade, estamos afeitos a ver ese que, non? Ese que de calidade, tamén ese de sostenibilidade, incorporándose máis dun cento de empresas aí, nada, algúns días, de Galicia, creo que é a segunda, non? De España, con máis certificacións do que de calidade, pero agora todo isto tamén se quere unificar con ese único selo de Galicia Calidade. Eso é, sempre traballando coa normativa específica do que de calidade, que é moi estricta, é o ese de sostenibilidade, pero englobar esas dúas certificacións na nosa certificación de Galicia Calidade, que xa o estamos facendo, pero sí que poidamos ser nós únicamente os que fagamos toda esa implementación do selo de garantía e, como ti ben dicías, dese xeito de facer as cousas que temos en Galicia, con total e absoluta rixidez e con total e absoluta calidade. Esas exixencias, non, as que facía referencia, cales son un pouco para que nos fagamos unha idea? Porque si vemos eses símbolos probablemente na entrada dos establecementos turísticos, pero garante de que? Que é o que nos atopamos baixo o amparo desa certificación, dese que de calidade ou dese Galicia Calidade? Por suposto, máis importante, ese que de calidade, que son todo unha normativa técnica que é moi estricta, e logo despois a ese de sostenibilidade. Por suposto que aquí en Galicia, a verdade, que non temos casi nin que implementala moitísimo máis, porque a maioría dos establecementos son sostibles, e logo despois nos imos un paso máis alá, porque exiximos un tanto por cento de empleo, de uso de
produtos que estén certificados por Galicia Calidade ou por algunha das DOPs e IXPs que temos en Galicia, co cal non só estamos dando esa calidade excepcional, senón que ademais estamos facendo que toda a xente que ven visitarnos que consuma produtos galegos amparados por selos de garantía e de orixe. Esa sustentabilidade que tamén, estou pensando dende a volta da pandemia, que tamén se fixo como un selo, un dos atractivos tamén do destino de Galicia, esa Galicia verde, esa Galicia sostible, que tamén entendo que é un dos eixos ou das bases deste novo Galicia Calidade, quero dicir, porque é o mesmo, mesma base, mesmas exixencias, pero moi renovado e moi aberto a moitos sectores no noso país. Sí, un pouco é seguir o camiño que levamos facendo dende hai 30 anos, o que pasa é que si é certo que é moi tangible pois poder tocar os produtos que están certificados polo selo, pero que eso vai moitísimo máis alá, e sempre foron moitos máis sectores e imos seguir abrindo, pero eso todos eles en conxunto pois fan que Galicia Calidade sexa un destino totalmente recomendable para vir e ademais que nos abrindo as portas a un turismo de calidade, un turismo que gasta cartos cando ven a visitarnos a Galicia e que ademais pois ten un comportamento excepcional, co cal iso tamén é de louvar. Bueno, que iso tamén é importante, porque sempre se fala dese turismo, pero ese turismo de calidade tamén, que é ben diferente e a pegada que deixa tamén no país non é comparable a outro tipo de turismo. Un turismo entre o que tamén destacan nos últimos anos que colleu forza eses concertos e festivais no noso país, nos que con moito atractivo tamén para fora, para fora de Galicia, nos que tamén Galicia Calidade está moi presente, esta unión de turismo, de música, de festivais, de gastronomía, de produto galego, tamén é moi importante, tamén unha forma de abrir e de amosar os produtos galegos de Galicia Calidade, pois a xente que veña, por exemplo, de fora e que quizás non os coñeza, non? E que ademais o turismo de festivais en Galicia xa é un turismo moi recoñecido. Galicia Calidade non só patrocina os festivais máis importantes que veñen con, ademais, artistas que recoñecidos e tamén artistas emerxentes, senón ese produto, eses festivais que tamén son sostibles, porque están feitos en zonas, a xente coida moito. A verdade é que o turismo de festivais que temos en Galicia é un dos mellores, exportan unha Galicia Calidade da que estamos moi orgullosos e moi contentos. Como son esas experiencias? Porque quizáis a xente ainda pensa antigamente en outro tipo de festivais, pero estes festivais de agora sí que teñen quizáis outra dimensión, porque son moito máis alá que a mera experiencia dese concerto en sí, que figuras moi recoñecidas, que xa é de por sí moi atractivo, pero pode ver, por exemplo, estes produtos de Galicia Calidade. Como é a resposta, vendo así de primeira man, ali in situ, das persoas que van ali e se atopan con estes produtos? A resposta é a xente está encantada porque ao final ofrécense produtos que son totalmente recoñecidos con esa variedade de denominacións de orixe, de IXP que temos, con elaboracións de restaurantes que tamén están certificados por Galicia Calidade. Efectivamente. Recoñecidos con Estrela Michelin e algúns deles tamén recoñecidos con Galicia Calidade. Efectivamente, tamén. E ademais, logo despois, normalmente nos recintos dos festivais hai food trucks de moitas veces tamén empresas certificadas que ofrecen os seus produtos, co cal está todo unido, todo englobado. De cara xa a 2027, xa no Xacobeo, que dicía eu que está aposta tamén a vista un pouco, nesta excelencia, nesta marca de país, porque Galicia Calidade xa algo máis que un lema, pero sí que é certo que un pouco unha denominación que resume o que quere Galicia para este vindeiro Xacobeo. Cales son os retos ou as accións máis inminentes a levar a cabo de Galicia Calidade, Ana? No, sobre todo, ano Xacobeo, que vai ser un dos Xacobeos máis importantes, tanto a nivel de peregrinos e de visitantes que imos ter, sobre todo, para nós o máis importante é manter esa excelencia, esa calidade, ofrecerlle a todos os turistas e seguir sendo esa Galicia Calidade sostible que é moi importante e que é fundamental e que temos que seguir mantendo.
Bueno, pois esa Galicia Calidade Sostible, ese objetivo para 2027 e que continúa incorporando esas empresas a ese selo Galicia Calidade. Ana Méndez, directora xerente, e grazas, un placer. Moitísimas gracias a vos. Gracias.